Os cativos de Lousame poderán comezar o ano divertíndose en inglés. O Concello ofertará os días 2, 3 e 4 de xaneiro un programa de actividades de lecer impartido polas voluntarias turcas que participan ao longo destes meses no programa de intercambio europeo ao que está adherido o Concello. O día 5 terá lugar a tradicional recepción de Reis na Casa da Cultura entre as 10:30 da mañá e as 2 da tarde. Este 5 de xaneiro imos ter aquí na Casa da Cultura de Lousame, como xa é algo típico e tradicional de cada ano, pois o que é a recepción dos Reis Magos. Eles van a chegar ás 10:30 da mañá e estarán hasta as 2 da tarde. Este ano vai ser só en horario de mañá, co cal todos aqueles rapaces que queiran vir a entregar as cartas aos Reis Magos, pois terán que facelo a través de Bando Ticket, como sempre, coller a súa entrada e achegarse aquí á Casa da Cultura pois no horario pois que eles mellor lle vai pola mañá. Eso sí, pois entre as 10:30 e as 2. E tras a visita dos Magos de Oriente celebrarase un gran festival de Reis o día 7 de xaneiro que porá o punto e final ás celebracións do Nadal. O día 7 vamos a ter no pabillón, aquí no Polideportivo da Silva, vamos a ter o Festival dos Reis Magos. Isto vai a ser en horario de tarde, empezará ás 5 da tarde ata as 8. Aquí vai a ser unha gran festa porque o pabillón vai a estar cheo de hinchables e de xogos para que os rapaces poidan disfrutar, os rapaces e os adultos. A que haberá pois tamén chocolate con churros e diversas sorpresas que verán ali ao chegar ao pabillón esa tarde.